Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante, e benvidas un día máis a este novo e último capítulo da trilogía do Equisetum arvense. Mais conocida como Cola de Cabalo, fíxenvos outros dous vídeos porque tiña moito que vos contar. Nun primeiro vídeo foi para falarvos da planta, para que a conosades mellor e como se poden facer os preparados. O segundo dos vídeos foi para enseñarvos a facer e a usar un purín, o sea, facer un fermentado ca mesma planta. E o terceiro dos vídeos, que vai a ser este, vai a ser para enseñarvos a facer unha decocción de cola de cabalo, porque é importante, porque non é o mismo que é facer o purín e todos os beneficios que vai a ter para a nosa horta. Así que ide pasando nesta ocasión hasta o alboio. Un dos compostos que ten esta planta que a fai tan interesante para axudarnos na nosa horta é o sílice. O sílice é un dos principios activos que ten esta planta, pero non é soluble en agua de maneira moi rápida, digamos, non? É menos con un proceso en frío como pode ser un fermentado, facer un purín, non nos asegura que teñamos unha cantidade de sílice en ese resultado, en esa agua resultante, como para tratar os hongos. Por iso é tan interesante facer unha decocción. Unha decocción non é unha infusión, non é infusionar. Infusionar sería poñer a planta e botarlle encima agua que estaba fervendo, non? E deixala como macerar. Unha decocción implica que hai que cociñar lentamente, sin que ferva a borbotóns, pero sin deixar de ferver, durante máis de media hora, o sea, 45 minutos ou unha hora, para poder extraer todos os seus principios activos. O sílice é o composto que ten esta planta, que é o que é antifúngico. É unha cousa que está demostrado, o sea, de feito está autorizado comercialmente a vendelo como un antifúngico natural. O que consigue o sílice cando lle botamos ás nosas plantas é que os micelios dos fungos, os micelios son como se foran unhas raíces que teñen os hongos, que é cando se pousan na planta e se anclan nela. Bueno, pois o sílice impide, seca esas especie de raíces, os micelios, e impide que as esporas dos hongos sean capaces a proliferar e que che envenenen hasta tal punto a planta que che acaben con ela. Entón vamos a facer un fungicida natural, eficaz, e que vamos a sacar moi bo proveito del. Antes de nada, quería vos enseñar que este é a miña planta totalmente seca, escoitade, o sea, está totalmente deshidratada, pero podedes ver que aínda conserva un color verde. Isto, en canto se hidrata, este color verde volvese como máis activo. Isto quere dicir que a maneira de secalo non foi agresiva e conserva moito mellor todos os seus componentes e todos os seus principios activos que se comprades a planta e está totalmente castaña ou totalmente marrón. Unha erva que no seu estado natural era verde, e cando a secas ou a deshidratas se volve castaña como a madeira, iso quere dicir que tuvo unha desecación, unha deshidratación moi agresiva, e que no proceso de secado evaporouse ca agua tan rápido e drásticamente, evaporáronselle tamén moitos dos principios activos. Así que unha planta desecada debería desecada ben, con respeto, sin apurala, á sombra totalmente. Bueno, explícovos no primeiro vídeo da saga, que vos hei de deixar o enlace dos outros dous vídeos nos comentarios deste. E iso fareino tamén nos outros dous vídeos, o sea, poñereivos para que vexades a saga dos 3 vídeos. Con isto todo xa se me olvidou o que quería dicir. Que no primeiro vídeo enseñovos como secar e deshidratar ben unha planta para que conserve o seu máximo potencial sin ser agresivo con ela e que non quede color castaña, porque senón xa non teríamos tan garantizada a súa eficacia como fungicida. De feito, mirade, quería vos enseñar, isto é loureiro e está totalmente deshidratado. Pódese comprobar polo ruído que fai que está totalmente deshidratado. Pero se vedes, as miñas follas de loureiro non están castañas. Conservan os seus aroma totalmente como se estuvera fresca. O sea que a excelencia de aprender
a secar unha planta e a deshidratala para que dure moito tempo é esta, que conserve totalmente o seu color natural. O mismo ca erva luísa. Eu a erva luísa tomo moita, gústame moito, pero como podedes ver, a miña erva luísa mantén totalmente o seu color verde, non está castaña. Totalmente seca. Así que, se queredes ver como se deseca ben unha planta, tendes que mirar o primeiro vídeo. A mellor forma de conservar durante todo o ano, porque é unha planta que non nace todo o ano, non a vamos a ter, aman durante todo o ano. Entón, a mellor maneira de jardala, unha vez que está seca, ben deshidratada, sería jardando así en un cacharro de cristal. Sería a mellor maneira. O sea, podelo jardar tamén en bolsas de papel, que sempre poden absorber algo de humedad se ainda lle quedara, pero, bueno, me queda así, en un bote de cristal. Está genial. A cantidad que se usa por litro sería entre 20 e 30 gramos. Isto é porque as plantas, cando están verdes, cando están recién apañadas, teñen un contenido de agua, pero cando se deshidratan, ese contenido, o sea, ese contido en agua evapórase, casi perde entre un 70 e un 80%. Entón, de aí que, se fora para usala en fresco, faríanos falta 100 gramos por litro, pero, se está desecada, como está deshidratada e perdeu toda esa agua, sería, pois, o seu equivalente en pérdida de agua, que serían entre 20 e 30 gramos por litro. O sea, que eu vou a facer 10 litros para ter xa para máis tempo, porque non é algo que se faga inmediatamente, e para facer 10 litros de agua vou a botar 300 gramos de planta seca. Para iso vounos a pesar. Vedes a cantidad que leva para ser en 300 gramos cando a planta está ben desecada. Por este motivo, eu para facer a decocción utilizo planta seca, porque senón a tarteira na que o fixera, despois de botar 10 litros de agua, botar 1 kilo de planta ou 1 kilo e algo, a tarteira teria que ser tamaño bañeira, o sea, porque teria o que é o aumento da planta sería moitísimo, aínda así chegalle ben. E o resto da planta, que non me fai falta ahora mismo, vouna a jardar. Desecada podería durar anos, o sea, non tería problema ningún, sempre cando estuvera ben seca, é o sitio no que a jardades é a sombra e sin humedad, o sea, que non teña humedad ninguna. Entón, isto como está moi desecado, podería aguantar anos. Pero eu, como a teño disponible na miña horta, non necesito tampouco jardala máis de un ano. Jardoa por se me fai falta e a planta aínda non está activa, porque non está todo o ano brotando, xa vos explico no primeiro vídeo como é que é o seu ciclo de reproducción, e jardoa por se me fixera falta na primavera, antes de que empecen a salir os brotes estériles, e non teño, claro, entón, pois eso, conservo así. Pero é moi importante agora que non lle entre humedad e que a jardedes en un sitio resguardado da luz do sol, o sea, en un sitio fresco e ventiladiño. Xa estaría. E agora imos a facer o preparado, o sea, a decocción. Como unha imagen vale máis que 1000 palabras, mirade o tamaño da tarteira para facer 10 litros de preparado. Imaginadevos como teria que ser o tamaño da tarteira se eu usara esta planta en fresco. Sería como 5 ou 6 veces máis grande, o sea, inviable. Para facer decocción, mellor que estea seca. E máis, como se non tendes a planta, o máis probable é que a compredes en seco, pois vais a ver moito mellor desta maneira, se a uso en seco, pero tamén se podería usar en verde totalmente, sin problema ningún. Entón, repasamos as cantidades. Por cada litro de agua serían 20 ou 30 gramos de planta seca. Se eu quero facer 10 litros, multiplicamos por 10, o sea, métolle 200 ou 300 gramos de planta seca para 10 litros. E para empezar este preparado non vale poñelo de repente a ferver xa en agua. Bueno, podería delo facer, pero creo que non é tan eficiente. Vou vos explicar así a miña forma de razonalo. Ti imagínate que tes este tipo de sementes, non? Que son como fabas. Bueno, eu aquí chamolle lentellas, pero que son como fabas.
están totalmente desecadas, pois como están tamén os garbanzos, todo tipo de fabas para facer fabadas, por exemplo. Estas están tan desecadas e tan deshidratadas que nas podemos poñer a coser inmediatamente. Rompen todas, desfanse e non quedan tan ricas. Entón o que facemos é poñelas de mollo durante unhas horas para que se hidraten antes de sometelas a unha cocción tan intensa e a unha temperatura tan alta de repente. Pois isto vai nos a pasar igual. Como está tan desecado, en vez de poñelo a fermentar, a ferver, perdón, fermentar non, en vez de poñelo a ferver xa directamente, é moi aconsellable, eu fago sempre de poñela de mollo en agua, e non en agua fría. Mellor é en agua templadiña, e xa vai ela enfriando pouquiño a pouco, pero unhas horas. Cantas? O ideal sería pois unhas 12 horas toda a noite de remollo. Que non podedes ou non tendes tempo? Pois polo menos un par de horas, pero poñelo de remollo en agua quente é importante, interesante para obter os millores resultados. O primeiro que fago é meter a planta na tarteira e agora botarlle agua. Despois, dentro de unhas horiñas, vou vos a enseñar como cambia de color. Isto, para que vexades que ao hidratar, volve a recuperar o seu esplendor. Para que quede fundida ben na agua, o que collo é, poñolle un texto que sea un pouquinho máis pequeno, e agora tapo ca súa propia tapa. E así asegúrome que está totalmente sumergida a planta e que vai a hidratarse de igual maneira por todos os lados. E agora, pois nada, a esperar. O que vos digo, se podedes poñela pola noite para fervela a mañá, 12 horas de remollo, está genial. E se non podedes, polo menos un par de horiñas, estaría ben que estuvese aí a hidratarse. E agora quero vos falar un pouquiño das diferencias e dos diferentes beneficios que ten cada un destes dous preparados. A decocción e o purín. A decocción, en realidad, vas a tardar en total unha hora en acabar de facelo. E o purín vas a tardar entre 1 e 2 semanas, porque é o tempo que lle leva a fermentar. A decocción, unha vez feita, non ten poder de conservación. O sea, que che pode durar, ao mellor, entre 2, 3, 5 días guardado na nevera todo máis 10 días ou 15. Pero un fermento pode che durar hasta 5 meses en perfecto estado. A decocción non ten microorganismos vivos porque ellos matamos casi todos ao telo fervendo durante tanto tempo. Sin embargo, o purín sí que ten microorganismos, ten levaduras, ten bacterias e ten fermentos vivos. E por ese motivo o purín vai a actuar na microbiota natural do chan e unha decocción non ten poder ningún sobre a microbiota. A decocción podémola usar como máis tranquilamente de xeito foliar. E, sin embargo, o purín temos que ter máis cuidado porque podemos queimar as plantas. E porque é moito máis rico en microbiota, ou sea, en microorganismos vivos, o purín vai nos a ser un mellor fortalecedor, equilibrador e recuperador de chans do suelo da nosa terra, e a decocción, en este caso, por riego, non vai a aportar nada. E por este motivo son tan complementarios un e máis o outro, porque un favorece a unha cousa e outro favorece a outra. O sea que da decocción vamos a ter un produto fitosanitario que nos vai a axudar a loitar contra fungos que teñan as nosas plantas. E o purín vai nos axudar a fortalecer tanto a terra como as raíces como a planta contra ataques tamén fúngicos, o sea, que os dous son fortalecedores, pero un vai a ser un antifúngico e o outro non. Así que a decocción non é que teña moita cantidade de nutrientes, pero é un antifúngico especial. E o purín non é que sea antifúngico, pero é un poderoso fortalecedor das plantas. Bueno, tuve aquí en remollo durante 3 horas, a min isto me deu tempo a ir á playa e todo. E agora cheguei de volta e vou na poñer a ferver. Unha horiña. O fuego non ten que ser como moi fuerte, pero sí que ten que estar fervendo, ou sea, ten que estar facendo continuamente bru, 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 bru. Así que buscadelle o término medio entre que non deixe de ferver e que ferva a borbotóns. A agua empezou a coller como un color amarilliño, porque ao estar así de mollo, pois vai empezando xa a soltar. Vedes como o color empeza a ser como un pouquiño castaño, e que xa está todo isto de color como verde musgo.
Pois isto xa está preparado para ir para o lume. Igualmente podes optar por poñerlle un testo ou un plato aquí para que non suba moito para arriba e despois tapar co seu propio testo. Cando xa leve como uns 15 ou 20 minutos fervendo, o sea, a fuego moderado, vades a notar como que as burbujas empezan a ser como un pouco como máis espesas, fai como un líquido como un pouquiño máis denso. É normal porque está empezando a expulsar pa agua todos os seus compostos. Pasa o mismo cando fago, por exemplo, o xabón de hedras, que como ten moitísima saponia, a agua volvese como densa, como espesa, as burbujas son como lentas, non? Pois isto como tamén contén saponias, tamén vai a facer o mismo. Vai a facer ese efecto como de burbujas lentas e espesas. A diferencia do fermentado do purín, o purín colle un color como opaco e como verde clariño así, turbio. Este non, ao ser unha decocción vai a quedar como un color Nestí ou Coca-Cola, algo así, como castaño, non? E non é turbio, non é como o fermentado. Agora nada, paciência, cando empece a ferver, controlar a temperatura para que non estea botando por fora que ferva os borbotóns, pero tampouco que non deixe de ferver. O normal é máis de media hora, porque en media hora é cando empezas a notar como é esa densidade, non? Entón hai no que deixar un pouco máis. A decocción ten que ser prolongada. Entonces ten que cociñar pois 40 minutos, 45 ou unha hora. Unha hora tamén estaría ben. Nunca ides a conseguir, se lle metedes 10 litros, non ides a obter 10 litros, porque pouco a pouco vai se evaporando. Eu, por exemplo, cando fago a decocción de hedras, suelo facer como 6 ou 7 litros, e ben, vaiseme 1,5 litro na fervura. Pero este vais un pouco máis, porque deixo a ferver casi unha hora. Entonces, un par de litros, máis ou menos, vanse ben, pero vai a depender do ben que serre a vosa tarteira, da cantidade de vapor que sala da tarteira e da velocidade que lle deades ao lume. Que sigo dicindo, moderado, que non deixe de ferver, pero que nin ferva a borbotóns, nin que estea aí como quieto sin ferver. Unha cousa, un término medio, unha cousa así, máis ou menos, no medio e medio. Pois isto xa leva fervendo unha horiña. Vedes que as plantas tenden a subir moito para arriba, moito. Por iso está ben poñerlle algún tipo de peso. Mirade a densidade das burbujas que van como lentas. Como podedes ver, o que é a cola de cabalo está intacta, o sea, apenas está un pouquiño blanda, leva cosendo aquí casi unha hora, vou na deixar aínda un pouquiño máis, e está aínda totalmente dura, o sea, isto non se desfai porque se cociñe moito tempo, non ablanda. Vou na deixar ferver un pouquiño máis hasta que chegue ben a hora, que non lle pasa mal ningún. E despois é moi importante que lle apaguemos o lume e que deixemos estar aí. Hasta o día seguinte ten que estar polo menos un día inteiro, ben 24 horas, repousando para que acabe de soltar todo canto a planta teña para acabar de extraer aínda. O sea, que cando fagamos unha decocción de algunha planta para extraerlle os seus principios activos, dame igual cal sea, pero neste caso a cola de cabalo haina que deixar repousar na agua un día inteiro, e mínimo 12 horas hasta que enfríe completamente, que a planta aí metida sin destapalo, sin facerlle nada, simplemente cando chegue a súa hora de cocción ou hora e pico que queirades darlle a vosa a planta, apagades o lume e deixádela estar aí hasta mañán. E mañán seguimos co proceso. Con isto xa totalmente frío e repousado, o que temos que facer agora é quitarlle toda a planta e colalo e a poder ser mellor tamén filtralo, para que non lle queden restos ni residuos e non haga problemas de unha fermentación que non queremos. Este preparado é unha cocción, ou sea, unha decocción de unha planta. Como estuvemos fervendo durante, non sei, 40, 50, unha hora,
Aquí apenas poden quedar microorganismos vivos que poidan desestabilizar o preparado, pero ollo, no ambiente, na nosa man, na nosa piel, xusto nos cacharros ou o que sea, poden introducirse microorganismos que podan empezar a facer fermentar o preparado. Nós non queremos fermentado, porque se empeza a fermentar, pode ser pois porque hai moito calor, porque lle deixamos a erva en dentro, quedaballe algún residuo azucarado, como había algún microorganismo ambiental mismo, ou eso, da nosa piel, que fajamos unha contaminación, pode empezar a facer unha fermentación. Pero en este tipo de preparado non é interesante que nos fermente, porque poden desestabilizarse os principios activos, ou sea, todo o que lle extraemos á planta podese desestabilizar, desequilibrar e deixar de ser funcional. Flavonoides, saponias ou incluso o sílice, que é o principal componente que queremos conseguir. Entonces, non é adecuada unha fermentación. Ademais que non fermentaría, se nós quixéramos fermentar isto, porque teño visto vídeos de que despois de facer a decocción fan como unha fermentación obligada, incorporándolle microorganismos de outras fuentes externas, non? Pois non sei, de un purín que fixeran ou algo así. Isto non ten que fermentar, isto só é unha decocción e aquí temos todo o sílice que buenamente podemos facelo de forma caseira para extraerlo. Entonces non vamos a facer nada que poda desestabilizar os componentes. Polo motivo este de que non está fermentado, non ten microorganismos vivos, por ese mismo motivo non ten un poder de conservación en por el mismo, non ten conservantes naturales que o poidan conservar. E eu sei que é unha lata que cando che fai falta nese momento non vas a vir a poñelo de mollo, a poñelo a ferver, a esperar a que enfríe para poder usalo. Entón, eu o que fago, a ver, podese aguantar, por exemplo, pois o que che aguante calquera cousa que cociñes, incluso unha sopa, pois 3 ou 4 días, ben, dentro da nevera, pois podeche botar tamén 10 días ou así, pero moito máis non, porque se empeza a degradar, como a calquera outra cousa que estea cociñada. Entón, eu o que fago é facer sempre así, unha cantidad boa, bueno, sempre fago os 10 litros, porque ademais é a tarteira que teño máis grande, é como me colle millor. A única maneira de conservalo durante moito tempo, durante meses, é congelalo. Congelado non lle pasa mal ningún, tampouco non teñades congelado un ano, pero para telo congelado para a temporada, o sea, 5 ou 6 meses, está bastante ben, o sea, aguántase ben e non ten problema ningún. É importante filtralo, o sea, que filtremos o preparado é moi importante, porque vamos a quitarlle calquera tipo de residuo que lle poida quedar. Home, vai para o congelador e non vai a pasar nada, unha vez que está congelado, pero se o queres conservar, por exemplo, na nevera durante uns días para facer un tratamento pois un pouquiño máis intensivo na horta estes días, pois na nevera podelo ter ben, pero mellor sempre filtrado. Todos estes produtos que queiramos ter como gardados preparados teñen que estar filtrados. E agora sí, eu meto así en botellas. Este é o color que debería de ter. Cando é seca, se ten demasiado tempo cortada, non é tan oscuro, porque teño visto preparados, eu teño na horta a planta, pero teño visto preparados que son como máis amarillos clariños, ou ao mellor é que nos ferveron bastante ben. Pero normalmente o color é non transparente, mas como translúcido, tipo color Nestí ou así. E pa nada cheira mal, o sea, cheira como unha infusión máis fuerte e con un olor moi característico. Cando fajas moitas veces acostumbras, xa che cheira a cola de cabalo. E isto vai para o congelador directamente, e no congelador mantense ben 6 meses. Despois, cando o queiras quitar para usar, recorda sempre que calquera produto que teñas congelado deberíalo de sacar o día antes, como mínimo ou 2 días antes de querer usalo, se a carne, se a peixe, se a calquera produto congelado, e descongelalo pouco a pouco na nevera, o sea, con fresco suficiente, non que se acelere porque fai moito calor ou así. Entón, sácalo o día antes e telo na nevera.
Si ti vas a usar menos porque tes a horta máis pequena ou porque consideras que non tes tantos problemas na horta como para congelar 1 litro, colle botellas máis pequeniñas, colle botellas máis chiquitas, podelo guardar en botellas de 200 mililitros e así terías unhas dosis no congelador sempre á man. Eu vou guardar 4 litros e, como vos dixen, durante a fervura, como é tan prolongada, vanse evaporar ben un par de litros, litro e medio, 2 litros, depende do ben que serre a vosa tarteira. E quedan aí casi outros 4 litros para poder consumir estes días para botarlle á horta. Agora ven unha parte que teño visto e que teño escoitado, que me fan ás veces consultas do seguinte paso. Hai moita xente que di porque hai unha tradición malentendida, estendida, que hai xente que reproduce vídeos de outra xente que xa empezou a mellor non facendo moi ben. E claro, se non sabes como se fai e queres facer o vídeo, pois ao mellor reproduces o error e repítese moitísimo. Que é o de botarlle agora a este preparado unha cucharada de ceniza, de borra de queimar madeira. É un error. Eu non son científica, non teño pruebas para demostralo, pero non me colle dúda ninguna. E vouvos a explicar o porqué é un error botarlle ceniza. En primeiro lugar, a ceniza de madeira, así, a lo loco, queimada, nunca vai a ter a composición que nós pensamos que poida ter, porque vai a depender de moitísimos factores. Non é o mismo queimar unha madeira noble, o sea, queimar un carballo que tardou 50 anos en formarse, ou un castaño, que queimar madeira de eucalipto, ou de salgueiro, ou de ameneiro, que se fan dun ano para outro. O sea, o seu pH non é o mismo, e cando se calcinan, o sea, cando queimamos esa madeira, depende tamén da temperatura a que se queimou. Non é o mismo queimar madeira en unha lareira aberta, en un sitio como aberto, que en un fogón que está pechado e que ten a aireación, digamos, controlada, porque aí colle moitísima máis temperatura. Hai o oxígeno necesario para que non se apague o lume, pero cría moito máis calor e consume moita menos madeira con moitísimo máis calor. A ceniza non é estable nunca, co cal, nós añadir unha cucharada de borralla, de ceniza, de madeira queimada, estamos probando suerte, encomendándonos á Virgen de non sei quen, para ver se o pH da ceniza era o adecuado. E outra cousa, non é o mismo tampouco a ceniza recién queimada, e collela dai, que non é tan alcalina, que se a deixamos madurar. A ceniza, para usala na horta, deberíamos de deixar madurar, o sea, ao aire libre, que respire durante polo menos uns 2 meses, que mínimo, ou se pudera ser dun ano para outro, como a compost, estaría aínda incluso genial, moito mellor. Entonces, por que é tan estendida a creencia de que ya hai que botar a ceniza? O motivo é o seguinte: este tipo de planta, xa vos expliquín en outro vídeo, que é ácida, o sea, un tipo de planta que a súa naturaleza é ácida, e dáse moi ben no norte da franja cantábrica toda da península de España, porque temos unha acidez no terreno e unha humedad que lle é axeitada. Esta planta, por exemplo, no hemisferio, no medio, digamos, no hemisferio sur de España, ou onde fai temperaturas moi altas, e a terra non é tan ácida como aquí, non se vai a dar ben, porque a súa naturaleza é ser ácida. Entonces, como os hongos se crían ben en entornos que están ácidos, hai a creencia de que se non cambias o pH deste preparado, porque como é ácido, hai que poñer un pouquiño menos ácido o preparado, porque senón vai a facer daño ás plantas. E non é así, porque a planta é verdad que é ácida, pero o que queremos extraer da planta son os seus componentes, os seus principios activos, todos flavonoides, os taninos, o sílice, e o que conseguimos, ou o que podemos conseguir añadíndolle unha cucharada de borralla, o que a xente di que
que se consigue é subirlle o pH, o sea, poñerlle un pH menos ácido, para que así sea máis favorable para as plantas. É que os hongos non é así. O que vai a combatir, neste caso, con estes preparados, os hongos todos, cantos teñamos na horta, vai a ser os componentes que ten a planta. Si lle añadimos algo para cambiarlle o pH, xa estamos cambiando totalmente o preparado, xa non é o que fixemos. E despois eso, que botarlle unha cucharada de ceniza sin saber como está o pH desa ceniza, pois é así unha cousa como moito no aire. Podes desestabilizar moitos dos componentes, o sea, que deixen de ser efectivos. Iso é o máis normal que poida pasar. E outra cousa, o sílice, xa vos expliquín que é complicado de facelo pasar á agua, porque non é soluble, por eso facer este tipo de preparado, non? Que en agua fría, o fermentado, é máis difícil de que pase o sílice que non é soluble en agua, non? Entonces, este preparado ten sílice. Si lle botamos a nosa cucharada de borralla, de ceniza de madeira, ou se optamos por botarlle ao mellor unha cucharadiña de bicarbonato, que tamén hai preparados que din que é bo, o que podemos conseguir é que o sílice se precipite, o sea, que faga precipitarse é como que cuájase, o sea, nós queremos conseguir que estea na agua e agora ao botarlle unha cucharada de bicarbonato ou de ceniza, o que vamos a facer é que se corte, como cando facemos o queso, por exemplo, non? Que tía un pouco leite quente, botaslle un pouco limón, e ao botarlle ese ácido, córtase e sepárase o suero do que é a grasa do leite, dos componentes máis sólidos, non? E fai como o queso. Pois isto pasaríalle igual ao sílice. Pódese volver como sólido, sepárase da agua, volvese sólido e cai ao chan, cai ao fondo logo do sitio, do recipiente ou tal. Entonces, toda esa historia de que lle hai que añadir non sei que, non lle hai que añadir nada, ti podes lle añadir, pero podoche casi asegurar ao 100% de que non vai a ser efectivo contra os hongos nin contra nada. Así que non vamos a añadir nada. E ollo que hai tamén quen o mezcla con outras cousas para que sea máis efectivo. Tampouco non funciona así. Este preparado hai no que usar solo e hai no que usar combinado, porque cando facemos un tratamento casero non podemos confiar ao 100% no que estamos facendo porque non temos un laboratorio para analizar perfectamente todo canto estamos facendo, todo canto temos, aínda que o fagamos con todo o cariño do mundo. Non vai a ser unha cousa exacta e cada vez que o fagamos vai a ter unhas variacións, non vai a ser sempre igual. Entón, cando facemos preparados de maneira caseira, temos que compensalo unha con paciencia, outra con tenacidade e outra con outros combinados, porque hai que medir se é tan eficiente o leite con bicarbonato, por que necesitas facer o de cola de cabalo? Precisamente por estas cousas. Eu nunca sei como vai a estar a planta, que se lle vai a estar facendo efecto todo canto eu quixera. Non sei se a cola de cabalo este ano a fixen perfectamente ben ou ten algo que eu non chego a ver porque non teño laboratorio, eu non analizo isto. Confío na Buenaventura e como non me fío, confío en min, pero non me fío dos componentes, o que fago é combinar todos os tratamentos cantos teña na miña man para que a miña horta vaya o mellor que poida sin ter que usar produtos químicos agresivos para min, para a miña salud e para as miñas hortalizas. Agora que xa o temos listo, vamos a falar de como usalo, de cando é mellor botalo, en que plantas e en que cantidades. Bueno, antes de nada vou a pousar porque me pesa moitísimo. Vamos alá. Cando falamos de un preparado caseiro vai a variar moitísimo as cantidades que vades a atopar de dilución. Así, puro, non se pode aplicar a nada. Digamos que este é un preparado base concentrado e a partir del vamos a poder facer os nosos preparados dependendo de a que planta lle vamos a botar. Por exemplo, ti imagínate que tes un naranxeiro, ou un limoeiro, ou un carballo, que eu teño un carballo ahora mismo na horta, que está afectado de oídio.
sei que é porque ten un estrés hídrico e non o abonín en moito tempo, e tamén porque ten falta de aireación e teño que podalo un pouco interiormente para quitarlle algo, polo que sexa, ten oídio. O que me refiero é que cando yo queremos botar a unha árbore senlleira ou a un árbol frutal que teña as follas fuertes, como é un naranxeiro, un limoeiro, unha camelia, que teña algún tipo de hongo, casi podemos chegar a botarlle o 50% de preparado diluído no outro 50% de agua, o sea, medio litro de cada de preparado. Pero, ollo, sempre que vayades a usar o voso preparado, de cada vez que fajades o preparado, tendes que probar en un cachiño solo de planta ou en unha planta, antes de botarlo a toda a plantación que tendes. Polo que vos expliquei antes, ti falo de boa fe, pero é unha cousa caseira, que pode salir máis ou menos igual, pero nós non somos capaces, como nun laboratorio, a saber como ten as concentracións. Entón, eu teño agora este preparado de que me quedaron 8 litros, por exemplo, e vou no a probar e sei como funciona. E hasta que acabe todo este preparado, sei como vai a funcionar este preparado. Pero cando fago outro, teño que volver a facer a prueba. O sea, en unha plantiña ou en unhas follas da planta durante un día, cheganos de sobra para saber se lle vai a facer ben. Se a planta é máis delicada, como poden ser, por exemplo, as xudías, como pode ser unha planta de tomate, unha planta de pimento ou así, que son máis delicadas, temos que ter máis cuidado. En principio, a concentración vai a ser igual que a do fermentado. Vou-vos a deixar nos comentarios e demais fijado o comentario cos outros 2 vídeos desta maravillosa saga do Equisetum arvense. E tendelos que ver os 3. Coller moitas notas ca libreta. O sea, podemos usar na mesma proporción e dilusión que o purín, para non liarnos moito con tantas cantidades. O sea, sería a un 10 ou un 20%, dependendo da planta que esteamos tratando, non? De un litro, vou vos explicar con unha botella. Así que a botella vai vos a ser máis fácil de entender e máis vades a saber como preparalo. Vos colledes unha botella de un litro. Se a partimos á mitad, máis ou menos, e aí sabemos que daqui para aquí hai 5 partes e daqui para aquí hai outras 5. Bueno, pois dividímolo nas 5 partes. 1, 2, 3, 4, 5 partes. Bueno, pois, se ten 10 partes un litro, que son 100 mililitros, ten de 100 en 100 hasta chegar a 1000 mililitros, pois, se é unha dilusión a un 10%, botaremos de preparado unha parte e o resto todo sería agua. Se é unha dilusión a un 20%, serían 2 partes, 2 rayas de preparado e hasta arriba de agua. Así de fácil. Se o árbol é senlleiro, é fuerte, é un árbol que non se van a queimar tan facilmente as follas, podemos botarlle 300, 400 ou hasta medio litro se o ataque fúngico é moi potente. E o resto, agua. Así de fácil. E agora vamos ca cantidad de veces que o hai que botar. Si podemos, que estaría genial usalo como preventivo, estaría genial botalo pois cada 15 días. Deixamos pasar 2 semanas, botámolo, outras 2 semanas, botámolo cada 15 días. E no medio, pois botarlle outro preparado. Váleme o purín de ortiga, váleme o purín da mesma cola de cabalo, un leite con bicarbonato, con suelda, bardana. Hai moitos preparados que podemos ir contrampeando cada semana. Isto como preventivo se o tempo está seco, máis ou menos. Se o tempo é húmedo, podemos disminuir o tempo e botalo unha vez á semana. Incluso alternando cada 4 días o outro preparado que irades alternar ou que máis teñades á man. E que pasa se a miña planta se ten un pouco de infección? Se me dou conta de que, pasalle algo raro e non sei que é o que ten. Miro, non ten bichos, se non ten bichos visibles, posiblemente teña un hongo, se non lle está indo ben. Entonces, o que temos que facer é xa un plan de choque curativo. Se xa ten un hongo instalándose na planta, podemos botar incluso cada 3 días. Cada 3 días, bum, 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 durante polo menos 4 ou 5 aplicacións, e despois a vamos espaciando aos 7 días, se o tempo é húmedo, e aos 15 días, se o tempo é seco. O sea,
que sí que o podemos botar máis a menudo cando o ataque está empezando, porque, ollo, unha cousa que vos vou a revelar, este é un secreto que ninguén conta. Cando unha planta ten un hongo instalado, é que xa se fixo ca planta casi totalmente, non hai ningún produto, nin químico, nin caseiro que xa vai a salvar. O mellor que podes facer pola túa horta é arrancar a planta, quedar sin ela, que non é un trauma, non pasa nada, aínda que sean as 12 plantas de tomates que plantastes. Que fastidia? Pois sí, pero estas cousas pasan, pero é máis saludable para ti, para a túa horta, para que non se instale o hongo na terra, incluso onde o tiñes plantado, que arranques todo e que o tires. E isto é algo que tamén nunca me cansarei de repetir, calquera cousa que lle botedes a unha planta, é que incluso regar pode lle facer daño ás plantas, pode queimar as follas por acción da luz directa do sol. Sempre que botemos un preparado nas plantas, eu prefiero botarlo á última hora da tarde, cando xa o sol quede sin forza ninguna. Non che dou unha hora, porque vai depender de onde esteas, ao mellor ás 7 da tarde ainda é hora de ir para a playa, e ao mellor en outros lados ás 5 da tarde, pois se refresca, pois nese momento. Eu prefiero botalo á última hora da tarde, porque así vai facendo acción na planta durante toda a noite, sin que o queime o sol do mediodía. Hai quen recomenda botarlo á primeira hora da mañán. Eu non, porque ás veces a primeira hora da mañán, aínda que vayas ás 7 da mañán a botarlo, ao mellor ás 8, ese día non hai vento ningún. O sol empeza a queimar de unha maneira descomunal e ao mellor se temos 35 grados ás 8:30 da mañán e hai media hora que lle botas o preparado e pode facerlle unhas queimaduras á planta que non son nada deseables. A ver se estamos a facer un tratamento, non vayamos a cajar despois á hora de botalo. Así que eu recomendoche sempre botalo á última hora da tarde, para que pase ben toda a noite facendo acción. E, ollo, cando estamos falando de curcubitasias, o sea, que vamos a empezar a ter problemas con oídios, sobre todo, aínda que tamén pode haber outros tipos de hongos que lle ataquen, as calabazas, sandía, melón, pepino, pepinillo, calabacín, ese tipo de plantas van a empezar a degenerar. Aquí, polo menos na miña zona, na parte norte da península de España, van a empezar a degenerar por culpa de hongos e sobre todo do oídio. Cando lle botemos este preparado, temos que botalo pola parte da baixo das follas tamén, porque o oídio suele instalar en este tipo de plantas pola parte da baixo. E ides a notar que empeza a ter algo, porque de repente un día chegastes á horta, tiñades a planta de calabaza enorme, bonita, cas follas frondosas, e xusto onde está plantada empezou como a ir a menos, empezou como a querer verse o sitio onde está enterrada, onde está plantada, empeza como a ir a menos. Aí hai un problema. Facervos estes 3 vídeos falándovos da cola de cabalo é algo que tiña en tareas pendientes casi desde que abrín o canal, pero como sabía que era unha cousa tan larga de explicar e que me iba a levar tantísimo tempo, o sea, non sei, deixavo, pero bueno, chegou un momento que tiña que ser. Recomendo-vos mirar os 3 vídeos, porque os 3 vos van a axudar moito a entender para que é unha cousa, para que é outra. Eu fixenvoslo con todo o cariño do mundo, intentín que o vídeo fora o máis corto posible, que é casi imposible, porque duran media hora cada un deles, pero tamén vos direi unha cousa. Vou volver a pousar o cacharro porque me pesa moitísimo, eu quería que salira, pero... Gustaríame moito que o virades, porque en 45 minutos que dura a miña trilogía vades a ter unha masterclass desta planta tan maravillosa que vai a ser a principal que vos vai a axudar sempre nas vosas hortas, nas vosas macetas, nas vosos jardíns. Non ten por que ser nunha horta. Hongos podémolos ter en calquera sitio, nos rosales tamén, por exemplo, podémolos ter. Non me queda nada máis que dicir, que espero haber sido o máis clara, precisa e concisa que puden ser. Xa sabedes que eu son moi faladeira, que falo moito, e que necesito explicar as cousas ben. Si quedan dudas, despois de ver os 3 vídeos, facedemás chegar, por favor. E si me quixerades axudar, por favor, suscribidevos ao canal, que non costa nada, é totalmente gratuito. Compartide estes vídeos
con quen vos máis queirades, con quen pensades que lle poden facer falta ou que lle poidan axudar, e dadelle o like. E se me deixades un comentario, estarei encantada de intentar axudarvos nas dudas que poideran quedar. E como vos digo sempre que non quero que caia en saco roto, miña querida xentiña, coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.